Olaia ten 34 anos, é de Lugo e encántalle viaxar. Leva 3 meses en Casablanca, a onde acaba de chegar polo seu traballo como mestra. Con Olaia descubriremos os mercados tan peculiares e cheos de vida que ten Casablanca e a espectacular mesquita Hassan II. Quedamos preto dun dos mercados centrais da cidade. Seguro que Perico debece porque Olaia llamose todo o que se vende aquí. Moi boas, Olaia. Hola, Perico, ¿qué tal? Como estamos? Muy bien. Unha lucense en Casablanca, non? Aquí estamos, sí, en Casablanca. Pois o que máis me gusta son os contrastes, que podes elexir lugares así máis autóctonos como este que vamos ver agora, ou outros máis europeos, entón pois a variedade e os contrastes gústame moito. O mercado central de Casablanca lembra as prazas de abastos galegas. Entre os seus postos destacan produtos frescos, sobre todo o peixe, que chega directo do Atlántico. E o tema lingüístico como levas aquí? Bueno, pois eu sempre estudei inglés, polo tanto, francés é a miña asignatura pendente. Teño que poñerme este ano aí cunhas clases porque é bastante necesario o francés. Aquí falan francés, pero tamén falan... Falan darilla, Darilla, que que é é un iso? dialecto árabe. Un dialecto propio de Marrocos? Efectivamente, único e exclusivo daqui. Este mercado é o mercado central, teñen o peixe moi fresco, son moi típicas as ostras, sobre todo, peixe espada tamén teñen, e temos as ostras por aquí, que, bueno, en principio, pois temos a 8 dirhams, que serían como uns 80 céntimos a peza. A Fátima, ademais de coidar moito o seu produto, coida moito o seu marketing, Sí, aí a temos a Fátima. A Fátima, sí señor, Para os turistas e para min tamén, os prezos nunca van a ser igual que para os locais. Regateas un pouquiño, segundo a cantidade que compres tamén poden ofrecerche mellor prezo, pero, bueno, os prezos, como ves, non están escritos, polo tanto, hai que preguntar. Calamarillo, 140 for 1 kilo. 140, uns 14 euros tamén. 14 euros. Sí. This is lubina. Lubina. Lubina e unha robaliza. A canto está a peza? A peza a canto? 140. 140, 14 euros 14. tamén. Adoitan limpalo aquí e despois saímos e que o preparen fora no restaurante. Levas o peixe ao restaurante e eles preparan? Eles o preparan, sí. É algo habitual aquí, entendo. Sí, aquí é o típico no mercado, sí. 2 robalizas e 1 kilo entón desa gambiña de aquí, entón. Perfecto. Vémolo ben? Perfecto, A ver se sí. nos chega. Aí. 2 destas. Aí, gamba. ¿Qué está haciendo aquí? 335, non? O sea, son 300, non? Díselo en árabe, Cristiano. 300. Escucha, baratito vas a pagar más porque tú haces la vídeo. Conseguimos un desconto de 3,50 euros. Creo que non foi un gran desconto, pero Menos e nada. menos é nada, non? Pois entón habería que facer o típico de Casablanca. Era hora de que nos cociñaran a robaliza. Hola, Medi, que tal? Hola, Medi. Hola. Que tal? Un placer. Un placer. Hoxe veño co meu amigo Perico para que nos prepares o peixe que acabamos de mercar. Vale. Me dixe o teu cociñeiro de confianza, non? Aquí temos, sí. ¿Cómo le queréis? ¿A la plancha o salteado? Las gambitas las hacemos con perejil y ajo salteadas y la lubina es a la plancha con romero y... Está rico. Está rico. E porque, pero Medi, ti falas genial español, porque falas tamén español? Porque trabajaba en centro de llamadas para España 8 años trabajando. Desde Casablanca. Desde Casablanca. Sí, Desde estoy que pillando el chamaban gallego cabreado. también. Xa estás aprendendo galego. Xa sabe casi falar galego, Galicia, conoces algo de Galicia? Sí, conozco a Orense, Santiago, Oh. Vigo. Sí, conozco el equipo de Celta Vigo. Oh. Que precio pode ter? 30 dirham, 30 dirham todo. el plato. El plato. Vale, vale.
O sea, son como... Sobre unos 3 euros por cocinar cada plato. Sobre 3 euros cociñar cada plato, perfecto. Bom proveito a lo que Proveito, proveito. Bom proveito. Cómese ben, creo. E despois de xantar, Olaia quería amosarnos outro mercado ben diferente noutro punto da cidade, e para iso había que coller un taxi. Iso que parece fácil, en Casablanca é toda unha aventura, que ademais o tráfico é caótico e as rúas labirínticas. Bueno, mira, aquí temos estes taxis vermellos que se chaman Petit Taxi, onde o funcionamento é un pouco peculiar porque se comparten. Petit taxi, ¿no? Sí, Petit Taxi. A veces van vacíos, entón lévanos a donde nos queiramos, pero se vai xa algún viaxeiro dentro do taxi, se vai na mesma dirección, pois entón subímonos e compartimos o traxecto. E canta xente pode ir no taxi, no Petit? Porque como é Petit... No Petit, 3 únicamente. O conductor máis 3 persoas. Son coches normais de 5 prazas? Pero únicamente levan a 3. Queda unha praza baleira? Unha praza baleira. Por qué? Sí, a verdade é que non o sei. Para parar o taxi temos que indicar cos dedos cantas persoas somos. Neste caso vai ocupado. Ese xa leva xente, se non nos pode levar. Mira, os que non nos queren apártanse, xa se van apartando. Xa se apartan, sí. Xa non... A ver se temos sorte aquí. Bonsoir. Jabús? Ok. Sí? Ok, perfecto. Como é moverse en taxi? É algo caro, non? Barato? Non, é moi económico. Os traxectos por aquí pola cidade, 1 euro, 2 euros, é económico. Pero a mí o que me gusta xa é que non ten cintos o coche, pero xa cho poñen por detrás. Por detrás. Como para demostrar que non é obrigatorio, non é aquí podes poñelo ou non. É mellor que non o poñes porque a catalles parece mal. E ao fin, o taxi chega ao mercado de Jabús, un dos moitos mercados que enchen de vida Casablanca. Entre artesanía, especias e produtos locais, cada recuncho revela un pouco da tradición desta cidade. E que podes mercar aquí? Aquí hai de todo, non? Bueno, aquí hai de todo, desde souvenirs como imáns ata pezas de aceiro talladas, de prata, lámpadas moi bonitas. Eles paran o venres, pois é o día de reunión de ir a mezquita a rezar e logo de comer o cuscús e xuntarse coa familia. O sea, o venres é o noso domingo. Efectivamente. O noso domingo é o día do cuscús. Quedaches con fame? Algo sí. Bueno, pois aquí podes comer camello tamén. Camelo? Sí. Isto é unha cabeza de camelo, non? Impacta bastante, a verdade. Seguimos camiñando con Olaia e chegamos ata a Medina Nova de Casablanca, un lugar cheo de movimento. Entre as súas rúas atopamos unha pastelería tradicional. Haberá que probala. Que aquí en Marrocos encantanlles os doces, especialmente os que levan mel, amêndoas. Tú dis. Xa teño ganas eu de probar isto, a ver que... Xa levamos tal, a postre, a ver, vamos a probar. A ver se a fama é merecida. Ten forma de galleta, pero creo que por dentro só azúcar. Creo que non ten outra cosa que non sexa azúcar, me parece a min. Pode ser.